das Jollas de Santalla é a casa natal de Marqués de Sargadelos, onde poden disfrutar nada máis e nada menos que dunha pola vila alrededor da lareira. Bueno, pois estamos nun sitio que seguramente todos os que sodes aquí de Santalla conocéis moi bien, que é a casa natal de Marqués de Sargadelos, pero, bueno, igual temos aquí alguén que la conoce mellor, non? Aquí pasei a infancia, pasei a juventud e actualmente vivo en Llanes, non? Claro que recuerdo aquelos tempos, como non, algo que se viviu e que desafortunadamente hoy xa non é lo mismo, pero, bueno, esos recuerdos de infancia tan grabados. Por exemplo, sobre todo polo inverno, as noites eran largas, as redes sociales, a televisión e os medios non había, entón a prensa que había para conocer as noticias que pasaban nos pueblos limítrofes eran as polavilas. As polavilas alternábanse dun pueblo a outro, non? Eu era pequeno, acórdome, nun sitio, non era exactamente onde estamos agora, pero aquí, un local al lado, aquí nos reuníamos e, bueno, os nenos pequenos estábamos pendientes aos cuentos que contaban e as historias que contaban os grandes. Acórdame que contaban cuentos de lobos, o sea, asustábamos con aquela historia de lobos e tal. Era agradable e era unha forma, sobre todo durante o inverno. Os invernos eran largos, fríos, entonces, bueno, pues era unha forma de comentar, o sea, as noticias que pasaban igual cada 15 días ou cada mes, que era o tempo que nos reunimos naquela. Os nenos non participábamos, estábamos coa orella posta para enterarnos un pouco del que pasaba, pero era unhas reunións moi agradables, non? Tamén se xogaba a partida, bueno, a veces había un acontecimento, como por exemplo cando se follaba o maíz, ou a veces pedíanse magostos de castañas, pois, bueno, habitualmente era unha reunión del entorno cercano, non? Lola, e tú onde naciche? Bueno, eu nací nas Poceiras, que a 2 kilómetros de Santalla, e ali tamén, pois, como todos os pueblos era parecido, non? As noites, pois, había salida ás polavilas, eu acórdome de ir, sobre todo con xente maior, bueno, con xente que non tía fillos ali nas Poceiras, había uns matrimonios que estaban sin fillos, cocía lareira como esta, nunha delas alumaban col candiles de petróleo, que fumiaba, que me día medo, metíanos na garmalleira. E ali estábamos escoitándoles, bueno, comentando con eles. Foran á guerra, entón contábanos moitas historias de como foran a guerra, e como, bueno, como se vivía. Facíamos cuentas, se cuadra unha noite entera, porque nos dicían que compraron a vaca que lles costara 100 ou 200 rais ou 500 rais, e tíamos pasalo a pesetas, e así pasábamos a historia, non? Xogando a partida, a xente maior. Os nenos, como decía Antonio, tíamos así un pouco máis, pero sempre, bueno, colaborábamos escuitando as conversacións deles tamén. E, bueno, era, dicen que difícil, eu non sei se era difícil, se era guapo aquelo, non como agora, que agora non ten sociedade casi con naide nos pueblos, porque cada un ten abondo que facer na súa casa, xa hai pouca xente tamén, entonces, pois vais perdendo un pouco aquela cultura que había daquelos anos. E tú, María José, cuéntanos. Bueno, pois eu nací en Santalla, xa hai moitos anos, e teño un recuerdo moi guapo das polavilas, aunque tampouco participei muchísimo nelas, porque na miña niñez xa non había unha polavila, o sea, as polavilas que eu fun, excepto unha que era unha vecía mía, que se chamaba Ramona, e Ricardo, que eses sempre viviron con lareira, o sea, tían unha cocina de gas e solamente lareira. Pero eu aí iba, igual iba todos os días, porque para min era un placer ir ali. E el café, eu creo que lo recordo tomar sempre igual, porque eu preguntáballes como facían para que sempre lles saliese igual, e sería que me dían bueno, a mí sempre me daban café. Ademais, é máis, en cuanto me vían ir, decían, aí ven a nosa nena, xa lles subía eu así. E entón eu ali pasábalo moi ben, pero solía ser pola tarde, ali non solía ir non solíamos ir pola noite. Pero de pola vila con... Meu padre non era tan pola vileiro, era máis miña madre.
E solían vir á nosa casa tamén, os veciños. Eu tinha máis ben como 3 casas, ou 4, que onde íbamos de Polavila. E así que íbamos moitas veces. A mí encantábame. Eu era pequena, pero xa estaba pensando polo día, a ver cando chegaba a noite, para ver onde se iba de Polavila. Íbamos moito á casa de Rosa, de Donino, e a de Sara, e tamén a de Ladio da Rúa, que Ladio da Rúa era unha persona moi intelectual, por meu gusto. Entón, bueno, con Eladio sempre lo pasábamos moi ben, porque sempre tía moitas... Además, lía moito, porque lía os periódicos que lle daba a Teresa. Entón, lía moito, e ali sempre te enterabas de cousas. Pero, sin embargo, non teño a Polavila na miña mente como para estar criticando a naide. O sea, simplemente si estar enterándote de cousas, pero non tampouco como unha crítica, nin de veciños, nin de nada. Non recordo, en eses sitios non había esta lareira. Simplemente había xa cocía económica. Pero sí que recordo estar moi calentita naquelas cocías, facer un café, ibas cenado, normalmente ibas cenado, e despois facías el café. Facían el café e era moi raro que non tomases un café. E ali, bueno, pues, por suposto, xogabase a baraxa tamén, algo tamén se xogaba, e despois máis tarde tamén xa se chegou a xogar el parchís. Eu xa, na miña casa ten xogado xa el parchís. Pero sí que me ten gustado. Eu recordo, teño unha anécdota dun ano, cando eu era pequena, que fun con minha madre de Polavila á casa de Rosa, de Donino, e fomos a Polavila pola noite, e era a víspera de Reyes. E eu ese día non quería ir. Dixe, non, aí sí que non vamos, porque vamos a encontrar os Reyes, e non, que é? E minha madre, claro, como non sabía que non nos íbamos a encontrar, pois quería ir. Bueno, al final fomos. Aquele día non o pasei ben, porque tuve continuamente dicindo que tíamos que marchar. Bueno, al final marchamos. E recordo que vindo para a casa, eu sentín os camellos dos Reyes e todo. Digoche que non podía entrar máis miedo que trouxe desde a Polavila á casa. Pero, bueno, que los recordos Polavila, xa che digo, de nena, como moi guapas. E, desde logo, pareceme que é algo que non se debera de perder nos días de hoy, porque esa reunión coa xente, eu ainda lo fago, moitas veces, o sea, nosotros ainda temos un grupo de amigos que ainda nos reunimos moito, de hecho merendamos, ou uns nas casas dos outros, e eu, para min, é genial, eu paso-lo divinamente, o sea, non me fai falta para nada televisión, nin nada, pero, bueno, é así, agora os mundos cambiaron, e iso cambiou muchísimo. Maruja, cuéntenos, usted onde naceu? Xa che digo, nací en Villalba, do Ayuntamiento da Fonsagrada da provincia de Lugo. E entón, cando ven pa aquí, pa Santalla? Pois mira, vin nel 63. Así que mira, llevo 60 e pico de años aquí en Santalla. E que viche, por familia, por amor? Vin por amor. Es así. Moi bien. E que recuerdos ten usted das Polavilas, de cando... Pues mira, teño buenos recuerdos porque cuando yo era joven en mi pueblo había mucha juventud y lo pasábamos bien. Y después había un señor allí en el pueblo que tocaba la gaita, que ainda se casou con aquí del Soltón, con una que se llamaba Fina. Sí. Y después había outro vecino que tocaba la flauta y así... Y había mucha juventud y así lo pasábamos muy bien. Y había baile, todo con música y todo. E ibas, decía, hoy hay un juego de mazás o de higos o de lo que fuese. Sí, entonces ibas por un sitio que hubiese un espacio grande, ¿sabes? Sí. Y allí íbamos, comprábamos, vaya, el que quería la manzana las compraba, y el que tenía novio o amigo o lo que fuese, pues tamén así en eso. E despois bailábamos e así facíamos a fiesta. Aquí habería outras cousas que... Sí, é que eu as Polavilas non as recordo nese sentido. Eu tampouco. Non as recordo nese sentido de haber baile, música, eso non o recordo. Recórdolo máis como reunión, como reunión de... Pero, por exemplo, na época de meu abuelo, e eso sí que lles oía que facían as Polavilas. Pero eu creo que eso foi despois posterior, despois xa veu a gaita e veu... Pero igual foi posterior. Porque, por exemplo, eso das mazás é o hino, pero aquí non se facía. En cambio, dos pueblos altos, que non había mazás antes, vían aquí e a veces vían aí al molín e a veces roubaban as mazás, que era para iso, marchaban con sacos de mazás. Acórdome de contarlle ao meu padre
que tiñan que vigilar aí os bravos, que se marchaban cos mazás, para hacia a parte de Vilarchau e por aí arriba. Pero, bueno, está claro que as reunións eran moi... Lo que conta Maruja, tanto coa gaita, con todo, era precioso. Sí. Eso nunca pa duda. Porque eso como era? Quedabais, sabíais que os lunes ibas a unha casa, os martes ibais a outra, ou isto era que, hoy vémonos en... No, eu creo que máis ben era, tampouco é que fósemos... Era onde coincidía, non? Sí, eu, por exemplo, igual, se íbamos a unha casa, igual íbamos nosotros como os daquela casa e pouco máis, tampouco non é que te reunises el pueblo todo nun sitio. Claro, porque entendo que era máis por pueblos, pois igual en Ventoso, igual en Quintela... Máis vecíos, non sabes? Entre os vecíos. Aquí en Santalla era máis entre os vecíos. En cambio aquí non, porque aquí éramos tres vecíos. Pero aquí era porque vos reuníades con as barreiras. Vían as barreiras, vía Peizais, vía Soalleiro, vía Souto, os pueblos aquí limítrofes, non? Entonces, home, non era unha reunión multitudinaria, non era moita xente, pero bueno, igual se nos juntábamos 10 ou 12 ou máis, non? E acabamos unhas partidas interminables, acabamos partidas, estaban partidas e partidas hasta as tantas da madrugada, non? E ainda me acordo que vían ás veces alumando, tú mira, igual desde as barreiras, xa non, nin linterna, nin candil, coa palla esa untada en pez, ou non sei que, e aguantaba hasta as barreiras. Xa moitos anos, É que é moi vello. Non, moi vello non vas. Moi bueno. Pero sí que eso teño yo ido. Sí, e col farol, porque non había, el farol xa era moderno. Claro. Sí. Oye, por exemplo, aquí nesta casa, esta casa cando eu nací non había ni luz, ni auga, ni nada, non? Era os candiles de petróleo, que estaban unha fumarea de la hostia. E el de carburo xa era un lujo. El de carburo xa era un lujo. Bueno, el de carburo utilizámoslo moito ainda sendo unha nena pequena. Quantos tempos tivemos sin luz? Moito. E iso, as polaviras que falabais de que ibais de nenos, pero era para toda a familia, o sea, iban nenos, iban mulleres, iban homes, toda a vila. Sí, ibas, era eso, de reunirte con a xente que ibas, para a casa que ibas, tomabas un café, e pasabas ali un pedazo, pois charlando, porque despois ibas para a cama. Falábase de noticias que pasaban por a vila, pero tamén así había algún cotilleo, vamos a decir. Pero non moito. Non recordo moito, pareceme que hai máis cotilleos agora que daquela había cotilleo, daquela non... Era así, eran noticias que non eran cotilleos, ou sea, noticias que debías de saber por algo. Pero non tampouco... Bueno, sempre había algo algún triqui-traqui sempre había tamén, pero bueno. Despois eu creo que había dos facetas. Era unha, contar el cotidiano, el que pasaba aquí. Por exemplo, as barreiras contaban naqueles 15 días ou un mes que non se viu a xente, contaban el que pasaba. E despois había outro tipo de noticias, que era, cada un contaba historias que pos por la vida, que igual pasaban, igual se contaba que dices tú, historias da guerra, ou de que foran un sitio e os lobos non sei cuánto, aquelas historias que cada un contaba, non sei se sería verdade ou medio mentira, ou, bueno, pero contaban e os nenos estábamos pendientes daquilo que, bueno... Moito das cosechas, de cando se labraba, de cando isto, de moitas cousas desas. Era así, porque daquela... Bueno, pois vivíase de outra maneira distinta. Era a prensa local, sí, que non había outro. Diríais que antes había máis sentimiento de, bueno, de xuntarse, de axudar igual, de fer, porque antes, por exemplo, nas tareas da matanza, de lerva, como que se xuntaban moitas familias unhas con outras. Claro. Eso era hecho unha maravilla, lo de lerva. Non era unha maravilla traballar na lerva, pero era unha maravilla despois a merenda. Era unha festa. Porque, claro... Despois había a merenda, todos sentados ali no prado, eu recordo no Lino de Pérez moitas veces, e, bueno, era unha pasada. Sí, eu acordo de lerva que, o sea, había muitísima máis axuda e apoio duns a outros. A erva axudaba a todo o mundo, hoy cada un el individualismo. Al meu, que claro, non lles fai falta, exactamente, a falta de necesidade. Daquela facía moita falta, porque daquela, tú date cuenta que segabas lerva, había que estendela, había que amoreala todos os días, porque se amoreaba todos os días, era igual que vises que para o outro día iba a facer sol que non, amoreábase lerva. Para o outro día por a mañá había que desamorear, e así 4 ou 5 días. Bueno, tamén, claro, tías unha vaca ou dúas, falta facía, porque senón non cubicaba.
Pero para todo eso montábase chumbán, estribillo Sí, para a lerva que recollías, eu recordo, e nas mallegas igual tamén, as merendas, Nas Mallegos, cando se montaban os coches, tamén había unha... Tamén había unha eran 2 ou 3 días reunión. de festa. sí, nos lugares dos coches tamén. Cando se mataba, cando se facían os roxóis, bueno, estaba a parroquia entera, non? Porque xa para matar o coche xa tienen que vir 4 ou 5 e xa eran festa. Claro. Eran festas moi guapas. O sea, des que agora non hai. Agora hai outras festas moi guapas tamén, pero... Sí, que pero son- perdeuse máis Sí, non sei, a unión del pueblo, Sí, porque sí. pois agora como non fai falta, todo mundo ten un tractor ou 2 ou 3. Claro, ahora mesmo lles fai falta, claro. gracias a Dios, que tamén falta lles fai, porque Sí, con sí. el montón de vacas que ten agora, se ten que tuvera que levar a vida de antes, Dios nos libre. Entón, sí que no. Pero daquela, pois era así. Despois amoreábase, el erva, fíjate ben, amoreábase en el prado, nunha morea grande, e despois ainda se levaba dali para o pajar. Cando non había que ir buscar Bueno, mira, pero aquí, algúns que tiñan pajar ainda non o levaban para o pajar directamente. Aquí había pajar. E enchise el pajar, bueno, vale, non cabía máis. Despois facían unha media de erva aí embaixo. No inverno, cando facían unhas xiladas de la hostia, e había que sacalo con un gancho, porque aí con un gancho. quedaban os dedos xelados, tío, e un atraso. Non sería máis fácil traer esa media de erva para aquí cerca da casa? Pois non, hai que ir aí embaixo, ou levar as vacas que comen Nada, adultos, non? para pouco que se facía, el labor era inmenso. Era. Eu recordo lo que era inmenso. E casi sempre se gastaba antes a del pajar, cando estaba bon tempo igual ibas para pajar, eso. e despois cando nevaba había que ir á meda a buscala. E Por para eso te buscar digo porque aquilo que xeradísimo, ahora sí. mismo a xente que ten ganaderías estupendas, eu creo que leva menos mal tempo que cando antes con unha vaca ou dúas. Home, claro. Sí, sí. Bueno, e chegar no pan e no trigo, que me dicides deso? Tamén, igual. Tamén. Era moi distinto lo que se facía onde, imagino que no, porque... Bueno, naquela época había que hacerlo todo a mano. Claro. Con un, non sei explicar como nosotros chamamos un fogocín. Sí. Sí, un fodín, sí. E ya había nos segadores. E despois estenderlo e despois volver a amontonarlo des que estaba seco e atarlo e despois hacer esas medas que ainda serían máis difíciles que amorear a hierba. Sí, tamén. Sí, sí. E despois mallalo. E despois mallalo, bueno, moitas E cousas. despois cocelo Bueno, nel forno que te a lareira e Bueno, despois comelo. Cocer é fácil de... Comer bon pan. Sí. Porque eso sí que tamén non había E antes. eso sí que era Antes con pan, comíase non, menos, de para lo que ahora, se sí. comíase bon. Sí, sí, bon. Entón, se comías un pito bon. Sí, E sí, se comías sí, de pan, verdad, comías sí. un pan bon. De E unha verdad. empanada igual. Sí, sí, O sea que igual. lo de antes ten moitas carencias, pero tamén ten moitas virtudes. Agora hai cousas que están algo... Eso, pero... Eu digo ás veces que o de antes que non volva, pero muchísimas cousas son mellores as de antes que as de agora. No, a ver, non se pode pedir que volva lo de antes, desde logo que no, pero bueno, hai cousas que tampouco se ten por que perder. Se tuveses que decir algo que... Non que volva, pero igual que botáis de menos, que lo recordáis con moito cariño así de cando erais, bueno, nenos ou... Que diríais? Pois eu creo que eso, a xuntar, convivencia que había de uns con outros. Daquela había muchísima xente. Eu recordo cando en Santalla había igual empadronados 1000 e pico de personas. Yo a mitad. Claro. Ainda non chegará. Está chegou a mitad. Bueno, en todas as casas había 7 ou 8 ou 10 personas e agora queda... E depois ainda habrá empadronado Unha ou xente dúas. como tú eu que non vivo aquí. encima. Claro. Entón, claro, eso sí que se nota moito, porque tes moitas casas vacías, pero bueno, é normal. Despois, xente que somos todos xa tirando a maiores. Sí. Maruja, e dos que estamos aquí, usted, bueno, tampouco, pero usted que foi a que non naceu en Santalla, cando veche pa aquí, notáchelo moi cambiado, botabas moito de menos a casa ou acolléronte bien? Bueno, eu encontrei cambiado porque en mi época non había isto de coches e eu aquí en Santalla non conocía Claro, non casi a naide. Eso que víamos o domingo de outubro, porque era unha feira que nos gustaba moito, eso cando víamos as festas no verano, pero había que vir andando e traer o calzado para caminar e despois deixalo escondido para
para a vuelta, que non se podía vir en zapatos, nin cousas desas. Claro. E acórdome aí onde a fonte de Santalla, que íbamos por aquel camiño arriba, para peinarnos un pouco, porque víamos de andar e cando un novo, pois, gustalle presumir algo, e cousas desas, sí. Entonces tú al teu marido que lo conociches nunha festa aquí en Santalla? O meu marido o conocino na Vega de Lugares, nunha festa que facían aí a festa, e ali o conocí. E xa te trouxo para aquí. E así eso. Cambiaron moitas cousas, estamos justo falando deso, pero se tuverais que decir algo que se sigue mantenendo aquí en Santalla, que digáis, pois, Home, Santalla ainda se sigue mantenendo moita unión, eu creo Sí, que... sí. E ainda, a ver, se, por exemplo, se pide colaboración, eu creo que la hai. Sí, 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 sí. Bueno, nese sentido, a ver, nese sentido un pueblo é moi distinto a unha ciudad. Sigue séndolo, serálo sempre, o sea, aquí así todo, tú vas pola calle, aunque señamos poucos, das os buenos días e as buenas tardes a todo o mundo, tú vas na ciudad e vas e ves e non dices nada a naide. Aquí non, aquí síguese sendo, nese sentido, bueno, hai que reconocer que seguimos ainda tendo un bon privilegio, me parece a mí. Incluso, por ejemplo, Claro. a nivel de los ganaderos, axúdanse mutuamente. Ten unha campaña, ten que facer o saneamiento, axúdanse uns a outros, ten aquí, unha vaca e nese sentido, aquí eu creo que... aunque son poucos, Que non se perdeu non se ainda perdeu, moito non? ese espírito. Non se perdeu, non? No. De colaborar. Afortunadamente, non? Porque, bueno, fomos moi criados neso tamén. Claro. Sí, Quizás se está perdendo máis con os máis como novos. a ahora. juventud. Claro. A Sí. juventud máis nova, porque xa está máis de outra maneira. Sí. Pero non, de momento así con os que, coa xente que hai, eu entendo que sigue habendo... só faltan as polavilas, entonces. Sí, mas pola vila así porque tens que estar mirando a televisión a ver que che dicen, que non che dicen nada, pero bueno. Iso por un lado, e por outro lado, falta a xente. Tamén. Porque aquí, Sí, por bueno, exemplo, xa ainda podía haber pola algo. vila que se facía aquí, onde xuntas os que el número que se xuntaban? É imposible. No, aquí se nos puxera Fran aquí Homes. un bon lume, e un bon café, e unha bona noite, ainda víamos a poner. Pois bueno, pero xa había que buscar un radio máis amplio. Aquí as polavilas non eran de Santalla. De Santalla non vi xente aquí. E mira como ahora mismo estamos aquí, non nos fai por falta para nada a televisión, Ya, Ni máis ni menos, nin el teléfono, ni nada. E estás contando cousas que tú mesmo incluso non recordabas. Por exemplo, recordar cando foi a primeira televisión ali nas Poceiras, Xa. pues, a mí é unha cousa que me gusta. Eu recordo despois que eso xa foi na cerca, cando puxeron a televisión que dixeron, ui, puxeron na cerca a televisión en color. Bueno, aquilo xa era de lo máis. Pero a televisión en color non era a televisión en No. color, era unha pantalla que tía 3 colores. Sí. Entón tú vías todo igual. Como se fora un arcoíris. Pero aquelo, sin embargo, non levou arriba, No, que nosotros tamén non tuvemos, tampouco non valiu para Tiveste, nada. non tivemos, Sí, sí, home, por aquelo moderno que vera. Sí, eu aquelo tamén recórdolo con moito ímpetu aquelo. E claro, despois sí que xa cando veo o color, dicías tú, madre, non ten nada que ver a cousa con outra. E eu acórdome moito, sabes de que? De cando as festas, bueno, as festas xa, claro, pero a gira que se facía a Pumares. Levábase sempre unha empanada de pito. Que aquela empanada de pito, a veces, bueno, eso xa non existe. Igual non era ni mellor ni peor, é que tampouco os comía todos os días. Claro. Levábamos unha empanada de pito e era en De calquera cousa que levases un prado por aí gustábache. para arriba, non? Sí, era Había no prado ali da casa da miña abuela. Sí, un gaiteiro aí e tal igual, non? Sí. Nosotros cando a veces que estábamos ali por fora, Eduardo e María Luz cocinaban na cocina de lume baixo. E olínos a chulas. E dicían, Sí, é verdade, "Huele a verdade. chulas, está facendo chulas María Luz, vamos pralo." Sentábamos nos trabizos esos, alrededor del lume, mirando, e dicía, "Queredes o chula?" E Dios, boa falta iso facía a eles, que non tían pouco, era moi humilde aquela xente, así. "Sí, pois queremos a chula." E dábanos o chula e eran feitas a mitad en sebo de xato e a mitad en aceite. Tienes que comer algo en calente, pois non empezaba a pegar algo. Claro. Pero gustaban que se nos... Bueno, aí dan chula non a comes. Eu recordo tamén de ir a Ventoso, bueno, foi pouco tempo, pero de Margarita, de cocinar na cocina esta, e eu acórdome de que facía uns cachelos nunha pota desas,
Sí. E botáballes unhas rajas de toucín así entrefrebado por riba, sí. escaldado, nada máis cos cachelos. Eu creo que manjar mellor non recordo de comer. E despois, cando veu para abaixo, que veu para con nosotros, acórdome ao de salir de traballar e algo vez dicíame, ven comer comigo tal, e dicía, bueno, pues, acórdome vez que lle dixen, pues fágame os cachelos como aquel... Sí. Ai, Dios, nada que ver. Xa non Pero sei. nada que ver, nada Xa que non ver, ten nada o que ver. mismo sabor como as ollas esas. O sea que Sí, a vida era che pobre e como era, pero era che moi guapa, a verdad. Repartías el que Sí, había entre... era guapa, sí. eu creo que... E Dios nos descanse, e Tuñín, que cuentos contaba. E que Ali creo que se ten pasado ben pola vilas tamén. Ali estaban toditas as noites así, de Pero ali xente. sí que era a cocía esta, Sí, lareira. era a cocina de lareira, pero era claro, era E despois, bastante grande. este asiento, este é o del fume. Sí, Sí. Onde che veo máis el fume. É igual, estaba chen igual de todo. Contaban as cuentos que llevan para ali o Virgen Santísima, iban... Pero contaban cuentos e ríanse ás carcajadas. Ríanse ás carcajadas, Por eso che digo eu que non era cuestión de críticas, era cuestión de pasalo ben. Sí, no, sí. Claro. E o Pepe Virgen Santísima iban toditas as noites. Inda vez que se casou, inda foron moito tempo. Inda iban, tían ese costumbre de ir e así. Iban, sí, iban, moi. Sí. Así que xa che cuanto das nosas polavilas. Eso. Más ou menos, eu lo que vivín, eu lo que vivín das polavilas sempre me gustou. Eso sí que lo teño moi claro. Eu, por exemplo, acórdome das polavilas en que eras, diríamos, que non participabas na conversación. No, Quando porque eras neno. éramos Pero despois acordo polavilas que xa íamos, xa de rapacetos un pouco máis grandes, xa íamos ás barreiras, íamos muchísimo a casa de Moisés, Moisés era mundial, Moisés aí en Peizais era, bueno, era máis era unha comedia, sí. E sempre estaba a madre, non sei como se chamaba a madre, señora Marcelina. E Celsa, aí era, e sempre un humor, bueno, que con Moisés era asoalleiro tamén moito. Sí. Bueno, pues muchísimas gracias Foi un gustazo, la verdad, compartir con vosotros, que me contases un pouco como se vivía antes, como eran as polavilas, así que eso, que moitas gracias. Pois para nosotros tamén foi un gustazo reunirnos un pouco aquí entre todos e volver a revivir. Claro, recordar os tempos pasados. Bellos tempos. Claro. Que a ver, que non están olvidados, de todas formas, pero bueno. Hai que recordar lo pasado, algo. Sí. Sería importante intentar transmitilo ás generacións que ven, ¿no? Que non se perdese, ¿no? Aunque non vai ser igual, eso é lógico, pero bueno. Vai ser difícil xa. No, eso é posible. Pero que aunque fose de outra maneira, non copiado, pero que esa esencia que seguise viva, ¿no? Que sea como daquela, pero falta fai, que se todos os mundos os mellores non se poden cambiar os que temos agora polos antigos. No, bótase de menos algo cousa, pero tampouco. Hai cousas que sí. Bueno, pero decides que era duro, pero era moi guapo. No, era moi guapo. Moi guapo. E como dice María José, ese é el cuento das súas polavilas, as cuales hai que recordar para non olvidar, porque aunque esos tempos non fosen fáciles, estou segura de que eran moi, pero que moi guapos.